Iago. Ía para informático, pero polo camiño perdeuse nunha horta en Arteixo. Aprendeu só e agora imparte cursos de horticultura ecolóxica. Atende un blog, ten fillos, cans, non para e ten a sensación de estar sempre de vacacións. Iago é o noso mestre de horta na casa. Ola, queridos alumnos de Polo Rejo, na clase de hoxe imos a facer un refuxo para as tijeretas, ou tamén coñecidas como cadelas de frade. Tomade nota dos materiais que imos precisar. A lección de Iago de hoxe é refuxo para cadelas de frade. Estes son os materiais que empregaremos. Un testo. Unha estaca. Varios paus pequenos. Un feixe de palla seca. E un martelo para cravar a estaca. Atentos todas e todos, que comezamos a lección. As tixeretas ou cadelas de frade son uns insectos beneficiosos para o noso horto, non? Porque comen o pulgón. O pulgón é un insecto que non nos interesa ter, porque nos chupa a savia da planta, a planta non se desarrolla ben. E por iso é importante facerlle refuxos ás tixeretas. A maceta vai a ser o hotel das nosas tixeretas, vamos enchela con palla, porque lles gusta moito a palla ás nosas amigas. E tamén vamos a utilizar uns paíños para facer como unha estrutura para que esa palla, unha vez que lle teñamos que dar a volta á maceta, non nos caiga. Collemos a palla, temos que ir metendo na maceta. Hai que presionarle un pouco, non queremos que despois nos vole por aí. E polo medio imos metendo pois uns paíños, ir colocando, máis que nada para que a palla pois non nos caiga cando lle demos a volta á maceta. Aquí é onde meteremos a estaca. Xa temos o refuxo preparado, agora o que nos queda é saber onde vamos a colocar o soporte. Bueno, eu estou colocando aquí porque as xudías son as hortalizas máis propensas a coller o pulgón, pero vos podedelo poñer onde teñades o problema. Bueno, vamos a ver se fixemos ben, se non nos cae a estructura. É simplemente darlle a volta e apoyalo aí. Está perfecto. Xa temos o noso refuxo de tixeretas no sitio indicado. E nada, as tixeretas, deciros que solen estar no refuxo polo día, para que non as coman os páxaros, e pola noite descenden polo pao e buscan o seu alimento preferido, non, que é o pulgón. Nós temos que ter todo tipo de insectos, temos que ter pulgón, temos que ter tixeretas, o que temos que conseguir é non ter unha plaga. Por iso é importante facerlle refuxo aos insectos beneficiosos para que combatan e nunca haxa unha plaga no noso horto. Ata aquí a clase de hoxe, espero que vos gustase. Xa sabedes, se queredes combatir o pulgón, instalade no vos horto refuxos para tixeretas. Xa temos o noso refuxo para cadelas de frade feito. Repasemos. Primeiro, enchemos o testo con palla para que os insectos se acomoden ali. Despois facemos un feche con paus para que a palla non caia ao voltear o testo. Cravamos a estaca no lugar da horta que queiramos protexer. E finalmente, enriba da estaca, poñemos o testo boca abaixo. O noso refuxo para cadelas de frade xa está rematado para entrar a vivir.